atendede a isto, porque dende o 30 de agosto na curva de Lamas de Cespón en Boiro houbo 7 accidentes de tráfico e 5 deses coches sinistrados foron bater a casa de Pilar, unha veciña. Pilar di que na súa casa xa ten un muro de seguridade, despois ten un muro de pedra da súa casa e ata un portal, pero aínda así van ata ali e Pilar pensa que un día van a levar por diante algún membro da súa familia. Non me extraña que cada vez que escoita un mínimo ruído, Pilar e toda a súa familia xa se botan a tremer, din que así non se pode vivir. De feito, nesa casa viven 5 persoas, e atención, unha é menor de idade e tamén hai unha muller maior de 80 anos, así que moito cuidado. E Pilar di que a solución é bastante doada, porque sabe cal é o problema nesa estrada, di que é o propio asfalto que está moi liso e ademais non drena ben a auga e por iso esvaran aí os vehículos. E ademais fala de que faltan, por suposto, formas de protección. Así está o muro da túa casa, Pilar, está xusto ao lado da estrada. E por que está así nestas condicións? Pois está así nestas condicións por unha saída de vía. Impactou un coche e tirou o muro. Este é un punto negro, é unha curva bastante perigosa. Dende o 30 de agosto ao 7 de diciembre van 7 salidas de vía, 5 impactaron contra a miña casa. Aquí no ano 90 houve 2 fallecidos. Vivimos constantemente con medo. Nós temos que sair por este portal, son 3 coches a sair todos os días. E bueno, sales con medo. Si tens que salir andando, porque obviamente tens que salir andando pola calle. É xente que pasa por aquí andando. Isto é un peligro. Pilar, cal é o motivo destas saídas de vía que veñen empotrarse con todo o teu muro? Pois o motivo, supuestamente, esta curva que temos aquí arriba. Estas salidas de vía non é por exceso de velocidade. O asfalto que ten a carretera está moi dañado, fai uns anos puxeran un asfalto rugoso, bueno, botamos uns 8 ou 9 anos sin salidas de vía. Viñeron, botaron unha capa por encima deste, aí empezaron a haber salidas de vía. Somos 5 personas vivindo nesta casa, hai unha nena menor, entón nunca sabes o que che pode pasar cando sales para fora. Pilar, non só están pedras por fora, senón que o muro derrumbou tamén cara adentro. Sí, caeron as pedras para fora, tamén caeron para dentro. E bueno, si nese momento hai aquí alguén, poderíamos haber lamentado unha desgracia moi grande. Meu irmán, no ano 98, 16 de setembro, o día do seu cumpleanos, atropelouno aquí un coche. Seuse da vía e colleuno por detrás e deixouno aquí tirado na acera. Pilar, non sei quen se ten que facer responsable, primeiramente, de arranxar a vía e despois tamén de arranxar xa ti os danos materiais. O dos danos é o seguro non teño problema con el e a vía, pois, a quen corresponda. Viñeron da Xunta a mirar que pasaba aquí e puxeron un sinal que con chuvia patinan os coches. Claro, a min o sinal verdadeiramente non me axuda nada. Eu o que pido é un asfalto rugoso, que me poñan aquí uns petriles para que os coches non veñan parar contra a miña vivienda. E incluso por si pasa alguén andando por aquí, pois que non haxa unha desgracia. E o pasado 9 de decembro, en Rious, segundo din os veciños, houbo unha masacre